Que vos parece? O petróleo prácticamente vai se converter nas pequenas vejas da Costa da Morte. Que che parece, Andrés? Que che queda, petróleo? Hasta logo. Hasta logo. Destas, as de froitas con avances. Xa quedan poucas. Agora son todas con ruletas, avances múltiples, dobrou nada. Parece que sabe bastante destas máquinas. Deberías parar, Pitusa, agora que estás gañando, chica. Cando debes parar é cando vas perdendo, non cando vas gañando. Mira, Cha. Dame un bico. Que me das un bico. Están empezando a preocupar, ¿eh? ¿Te crees que Pitusa edita máquinas esas, Andrés? É sobre o de onte. Creo que non o debín facer. Seguro que sí, ¿eh? Non, mal. A ludopatía é unha enfermidade moi grave. E vostede ten síntomas dunha recaída na adicción. O que me faltaba. O xuiz metiuse doutor. Sabes de sobra que non te interesa, Majo, e por que lle faz isto? Porque me apetece. Botaba de menos alguén que me dedicase. Pois non lle enfajes pensar lo que non é, por favor. Empecé a xogar ao bingo con as amigas. E cando nos quixemos dar de conta, non o podíamos deixar. E despois diso, como se lle ocorre xogar outra vez? Supoño que porque pensei que o controlaría. Por menos xa deu o primeiro paso. O máis difícil, supoño. Non se preocupe, ¿eh? Imos axudar entre todos, xa verá. Xoroche, eu non te entendo nada. É que hai que entender. A ti! Pa, que me querías? Que me dixeron que me estabas buscando. Así, quería falar contigo. Que dirás? Quero che propor algo. Un traballo. Que clase de traballo? Quero que traballes comigo nos meus negocios. Papá, sabes de sobra que non me interesan os teus negocios. Eu xa vou vello e gustaríame que as miñas empresas quedaran nas mans da familia. Nas miñas mans. Quero que vayas aprendendo para dirixir Industrias Couto cando eu me retire. E logo Ladislaus, el sempre di que vai ser o teu herdeiro. Ladislao xa ten abondo coa tenda de efectos navais. Ademais, non ten espírito de líder. Eu sí. E dirixes unha emisora de radio, e falo ben. Ai, mira, papá, non quero que che pareza mal, pero non quero que me guste traballar para ti. Íamos acabar mal. Non é para min, é comigo. Só quero que o penses. Eso por curiosidade, que é o que tiñas pensado para min, para empezar nos teus negocios? Un negocio novo. Quero abrir horizontes. Non me digas. Onte comprei un terreno e pensei poñer nel un criadeiro de animais. Unha granxa. Mais ou menos. Papá, pero eso é moi boa idea. Eu sempre quixen ter unha granxa especializada en gandería biolóxica. Iso mesmo pensaba eu. Como ves, tamén podo ter negocios que che interesen, eh? Que moi a dicir, pero sí. Daquela que traballas comigo, sí ou non? Home, sendo así, conta comigo, eh? Así me gusta. Benvida a Industrias Couto. Pois non sei que lle pode pasar a Iria. Sempre sacou boas notas. Non te preocupes, muller. Estas cousas pasan. Xa, pero non che gusta que lle pase a túa filla. O mellor está pasando unha mala época. Todos sacamos malas notas algunha vez. Sí, xa o sei. Pero quero solucionar antes de que se convirta nun problema. Pois nada, no que eu te poida axudar? Agradeceríacho. Podíasme botar unha man cos seus deberes, por exemplo. Sí, claro, claro. Ti dísme o que destes na escola e eu traballo con ela na casa. Paréceche?
Pois, parece unha idea estupenda. E pensando ben, isto podería nos servir para preparar unhas clases de apoio para os nenos que non vayan ben. Seguro que todos os pais están de acordo. Que tal se quedamos para ver como podíamos organizar? Pareceme ben. E como se te ocorreu o do criadeiro de animais? Eu sempre estou pensando en investimentos novos. Pois é unha idea estupenda. Estou che dando a razón, aquí algo ten que ir mal. Muller, non sexa tan desconfiada. Papá, asegúrame que detrás desto non hai algunha das túas. Por unha vez confía en mí. Está ben, vou confiar en ti. Ademais, isto é só o principio. Despois quero que te metas na conserveira, na construción e que me axudes con os barcos. Para o carro, que con esto xa me chega de momento. Xa veremos despois. Ademais, teño un lote de ideas pro da granxa. Así me gusta, mentalidade empresarial. Home, pode que ao principio non sexa tan rendible como unha granxa normal, pero eu penso que paga a pena, Claro que sí. Marcho, que vou á conserveira. Xa falaremos. Vale. Ah, xa se me esquecía. Toma, Que me das? Isto? un adianto do teu primeiro soldo. Papá, isto é moito. Xa che dixen que isto é só o principio. Ata logo. Bos días. Que tal, Teresito? Como andas, curras? Tirando, Teresito. Pouquiño a pé e outro pouquiño andando. E logo ti non saberás quen foi o que me denunciou por ir aos percebes en veda, non? Onde? En Punta Sas? Ah. Onte á tardiña? Non vou. Non teño nin sorra idea do que falas, Sorry, Ladislao, dame aí un coitelo dos grandes. É ben resistente, no, para que queres un coitelo? Ti que carallo che importa? Non hai máis grande? Había. Será dos vos, non? Se non me enche de volta, Este. Sí, este... me valer ben, este. Que carallo rosmarás, Lura? Vale levar ou non? Sí, vou non levar. Canto vale? 3.000. Se tes ese, non tes... Teño cartos como a area. Está logo, chivato. Chivato é o dos barcos, Teresito. Lingüiña de trapo. Lingüiña de trapo. Chamoume lingüiña de trapo, mi caja na Mariluz, Eso non lle aguanto, Para que quererá Teresito un coitelo tan grande? Non sei, pero é un perigo, Como empece a embalar que fun eu que denunciei... Fuches ti, non? Tes probas ti? Non. Pois, en boca cerrada non entra moscas, Eu non denuncio ninguén. Que tamén levar isto só ti se che ocorre por te mal con Teresito. Que violento que é. Razón. Ese cachalote vai vir por min, Viches como che miraba, Miraba con ollos de besta parda, viches? Co ollo que lle queda ben. Sí, o dereito que ten ben. Non, Non, ti estes nesa. Hola. Hola, que tal? Ben, imos. A onde? A Punta Zas. Quedáramos para dar un paseo. Ai, é certo, xa non me acordaba. Pero non podo ir. Que, polo traballo? Dixeches pola mañá que quedaba Celia no súper. Non, home, é que teño que marchar para casa. Para casa.
Sí, é que hoxe quedei con Xurxo. E para que quedaches con Xurxo na túa casa? Hola. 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 E Dani, non ven contigo? Non, quedou na presa xogando un partido. Ah. E que tal na escola? Ben, ben. Ainda non me dixeches para que quedaches con Xurxo. Para nada. Como que para nada? Xa sabes, Xurxo leva pouco tempo aquí e non coñece a xente. Ah. Pois nada, xa iremos outro día a Pontazás. Marcho. Xa falei con tua irmán. Vai empezar a traballar comigo. Que vai que? Que quero que aprenda. Espero que se acabe metendo en todos os meus negocios e que dirixe a Industrias Couto cando eu deixe. Pero Paula nunca quixo facer eso. Cambiou de idea. Esa rapaza ten madeira, sí, señor. Mira que bo traballo fixo na radio. Paula vai ser a miña herdeira. Pero Paula non vale para os negocios. Vales ti, non? Home, mira, a volta, non? Eu fixen valer isto desde a nada. Desde os meus cartos. Tamén. Paula se defenda un pouco, queda á fronte dos meus negocios. Pero, papá... Voume, teño que falar con ela. Adeus, tendeiros de patacón. Home... Home, Tarasido, que tal está a tua muller? Concha está ben, gracias. Para logo. Hola, chivato. Alguén se meteu con túa nai, Tarasido? Tarasido, que querías algo? Unha serra das grandes e bolsas de plástico. Transparentes? Merda, das que teñas. Bogo. Tarasido, E che pica. tens que ter claro que eu non che denunciei, Eu xa teño todo ben claro, lingüiña. Estás piando por elas. Que? Ei. Aquí está la serra máis las bolsas. Vale. Vale, xa sí. Vale. Canto é? 3.000, como sempre. Se tes, esa. Adeus, chivato. Igual pense que me importa moito. Ladislao, ti pensas que este queima-casas vai vir por min? Eu creo que sí, Mira, ten esta cara. Cara de... De asasino. Isto é un tratado de criminoloxía, isto é científico, viches? Mira o que digo. Pómulos pouco prominentes. Prominentes. Ollos escuros, ollo, no seu caso, non? E fronte despexada. O cabezón é abondó. É feo como o seu pai, o de Cormelli. Con recuiteus. Fala pouco. E por riba non che perdoa que denunciaras, Se as checha, home, que eu non denunciei, Que máis terá eso agora? Caso é que terá sido trama algo, Cuitelos, serras, bolsas... Miña nai, eu non quero quiñome, home. Imos falar co xuiz, Si, é máis co FBI, se che parece. Non, home, non. Se a súa casa vemos que está tramando, non? A súa casa terá sido. Pero antes vou a claro. Mexar outra vez. Non, facer outro labor. Estamos che ben. Eu deserdado e ti descomposto. Quedan co programa Disco a Disco en Radio Portozás. 2 horas de música sen interrupción. Hola, xa acabaches? Sí. Pois imos dar unha volta, eu que sei. Non? Veña. Vamos. E ti que che parece deses dous? Pois que ele está demasiado entusiasmado. Xa me dei de conta, xa. Como lle faga algo malo... Non lle deas máis voltas. Nós non nos podemos meter niso. Xa. E ti que? Xa empezaches a traballar con teu pai? Buah, ainda non de todo. Empecé a tomar contacto coa oficina, co funcionamento da empresa, esas cousas. Ajá. E que tal? Pois moi ben, mira. Meu pai xa me deu todos estes cartos. Así, sen máis, sen faceres nada antes. Confía en min. Pero sen saber se vas facer ben ou mal o teu traballo. El sabe que vou facer ben. A min pareceme moi raro, Sobre todo vindo do teu pai. Pois eu creo que lle vou dar unha oportunidade. Ao fin e ao cabo, non creo que sexa tan malo traballar con el, non? Moi pronto cambiaches de opinión, En canto che pagou. Non cambiei de opinión por eso, Vale, non dixen nada.
Só digo que vou probar a ver que pasa. E de paso, pois, permítome algún caprichiño con estes cartos. Fai o que vexas. Ah, pero antes de marchar, acórdate de que tes que facer a enquisa para o programa. Que enquisa? Ai, sí. Pois agora non podo. E cando vas poder? Eu que sei, pois cando poida. Agora teño que ir á oficina. Veña, chao. Ata logo. Pois estes días estamos falando da fotosíntese. Mira, aquí ven moi ben explicado no libro. Todo iso. Moi ben. Pois nada, cando veña Iris, eu lle poño traballos deste tema. Pero procura non cargala demasiado. O máis importante de todo é que entenda ben o concepto. E así que vaya recuperando o hábito do estudio. A ver se recupera tamén as boas notas. Sí, muller, xa verás como sí. Por certo, sabe algo das clases de apoio que estamos preparando? Non lle dixen nada. Millor, porque prefiro que os alumnos non saiban nada ata que teñamos o programa feito. Claro. Perdón. Hola. Xurxo deume plantón. Moito querer quedar, e levo unha hora esperando por el. Quen pensará que... É certo, é certo. Perdoa, esquecino completamente. Esquecíchelo. Sí, é que, pasoume o tempo aquí voando, falando con María. Xa. Pois nada, xa nos veremos despois, se cadra. Deixos. Pero queda un momento, muller. Non, teño moitas cousas que facer no dispensario. Pero se me dixeches onte que tiña a tarde libre. Pois equivoqueime. Teño moito traballo pendente. Marcho. Espera, muller, podemos quedar dentro dun momento, se a María non lle importa. Que me vai importar? Non, de verdade, deixo. Eu marcho. Non vos interrumpo máis, vale? Hasta logo. Pois nada, seguimos, non? Sí. Pois tamén podemos ir a Cormello e tomar algo, dis que hai unha marcha que te cajas. A mí non me apetece moito, eu prefiro quedar na casa. Ah, pois como queiras. Quedamos na casa. Quero dicir, ti a túa e eu a miña. Quero descansar. Descansar. E agora teño que marchar. Volvemos a emitir dentro de media hora. Ah, pois vou cando a ti. Pero non fai falta. Si, muller, vamos. Volvemos á emisora, Paula. Aí empeza, tío. Eu vou máis tarde, ven? Vale. Ata logo. Hasta logo. Hasta logiño. Chao. Que tal se traballa nas industrias Couto? Pois por fin vou poder traballar en algo que me gusta de verdade. Alégrame moito, Paula. Home, quero dicir, a radio tamén me gusta de verdade, Non, sí, entendoche perfectamente. Imagina, unha granxa especializada en gandería biolóxica. Que... Claro, que é a túa oportunidade, chica. Sí, meu pai xa ten previsto o primeiro investimento. E ti que vas facer aí? Pois intentar convencelo para un negocio ecolóxico. O que pasa é que necesítase unha distribución comercial, o que pasa é que hai que facer uns axustes... Ei. Falando así, estásteme parecendo ao teu irmán. Ou ao teu pai. Xa empeza. Leva así todo o día. Que? Mira, eu só digo que, vindo do teu pai, ese negocio non pode ser nada bo, Paula. E non calas. Pero pensas que son parva ou que? Se ves que as cousas non se fan como a mí me gustan, pois paso do negocio listo. Claro, Chano. Paula é intelixente, ela sabe o que fai. O que lle pasa é que está molesto porque gaña máis cartos que el. Non é iso. Non que va. Só que non quero que te convirtas noutra couto máis, Paula. Tranquiliño, que sei ben o que fago. Iso espero. Que che debemos, Belinda? Deixa que fago eu. 300. 300. Que rico ter cartos. Rico é o salchichón. Non queres? Vamos, Pirri. Veña. Ei! Que gusta vosé? Sí, é moi bonito. Como se chama? Pirri, E non sabía que vostede tiña un can. acabo de comprar. Non morderá. Non sei, eu non quero. Pero se lle dou unha orde, ataca inmediatamente. Que é de defensa. Pode ser de defensa ou de ataque, o que eu queira. É de raza. Si, é moi agresivo. É o can máis forte e máis bravo de toda esta zona. Pois daquela pode ser perigoso, non? Sí, pero este está domesticado. Só atende as ordes do amo. E adestrou vostede? Non. Hai uns especialistas que os ensinan. É logo porque o comprou. Se se pode saber, claro. É que quero criar cans de defensa. Se queredes un, xa sabedes a quen yo tendes que encargar. Se lle un destes a miña tía, botame da casa. Pirri. Pirri, pirri.
xa estamos en Castrasido. Como nos colle aquí vixiando, non nos marca o voltímetro, Non berres. Só viñamos ver o que facía, nada máis. Pero que a min ten máis xurada, xa la dillao. Que non berres. Isto é unha investigación científica, de método, entendes? Sí. Atende. Cando conte 3, sí. Poñémonos embaixo da ventá. Ajá. 1, 2... Quen dixo 3? Quen dixo 3? Que máis ten? Agora xa estamos debaixo. Dixo nada. As cousas ou se fan ben ou non se fan. Empezamos o 3. Ai, que carallo. Conta ti. Conto eu? Sí. 1, 2, 3. Dixo nada. Veña. Que, home? Outra vez. Ai. Os dois xuntos. Vai. 1, 2... Que? Quen manda agora, Mira que derrabas. Pero cun golpe seco, ¡zas! Acabouse. Este matou a alguén. Menos mal que non fun eu. Doi a mí máis que a ti, de verdade. Pero así é a vida, mijiña. Xa me tiñas farto desde había moito tempo. Estás mellor morta, Concha. Morta! Concha. Este animal matou a muller. Miña nai matou a Concha. A muller? Sí. Miña prove Concha. A muller? Sí, xa sei, home. Mira que me caía gorda a min, Concha. A muller, non? Oh, pero tamén mataba, che. É un asasinato completo, entendes? Primeiro comprou o coitelo para matala, despois a serra para ocultala, e agora está metendo os anacos en bolsas, non? Oh, me cagine, agora que facemos? Unha vez estamos aquí a buscar probas, dixo eu, non? Quen anda aí? Uau! Miau, miau! Miau, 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 miau! Dous gatos. Dous cans, Non, dous gatos. Quen anda aí? Primeiro mata a muller e agora vai vir por mí. Non ves que non me traja, home. Xa, pero non debemos marchar dali sen probas, entendes? Pero que máis probas que es? Non lle escuitastes? Estás mellor morta, Concha. Concha, estás mellor morta, Concha. Vistes ti a Concha por algún lado? Non. Pero sen evidencias claras que... E es quedarte ali para conseguilas, claro. Mata a muller e agora con nos acaba non viste non visto, home. Evaristo. Que? Mira o que di o libro de criminoloxía. Que? Que un criminal nato non pode parar de matar. Un danato. E logo matar é como fumar, claro. Colle o vicio e despois calquera o deixa. Non, Tarasido ten o perfil perfecto de asesino en serie, entendes? E temos que denuncialo fora. Imos chegar xunto a xuiza e dicir que como é feo a cabezón como a seu pai de Cormello que o denunciamos. Non. Dicimoslle a verdade, que onte escuitámolo falar coa muller morta. Xa, vanos creer. Non, non nos van creer. Necesitaremos probas. Aí está, necesitamos probas. E como as conseguimos, Pois como nas películas, non? Presionando ata que cometa un erro. Como vas presionar a Tarasido, home? Non ves que xa é de moito matar de María Santos? Xa, pero algún erro cometerá, E dígoche unha cousa, O día que cometa un erro, ali estaremos nós. Ali estaremos ti, Tedes cuitelos? Ti tamén? Platero, te vistes por aí a Concha? Non. Tedes cuitelos? Sí, dos grandes, claro. Teño unha saída, mi irmán. Ainda non chegou Paula? Non. Xa hai case 2 horas que tiña que estar aquí. Hola. Hola, man. Que tal? Que? Podemos falar un momento sós? Claro. Ti dirás? Quería falar contigo sobre nós. Que pasa? Eso dixo eu, que pasa? Antes eu quixei, parecía que estábamos ben xuntos, e agora cada vez que che quero ver ou que eu quixei, quero quedar contigo, parece que che teño que abrigar. Mango, eu xa che dixen que entre nós non había nada serio. Pero algo hai, non? Sí. Algo hai. Perdoa, non puiden chegar antes.
E iso por qué? Pois porque estiven axudándolle a meu pai a amañar os papéis. Paula, non podes deixar a Ana soa co traballo todo. Quedaches de chegar aí 2 horas e... Chego cando quero, que para eso son a directora. Pero terás que facer o teu traballo, non? E esa pinta que traes? Que pasa? Xome meu pai que me amañara un pouco polos clientes, xa sabes? Paula, sinto dicirche isto, pero... pareces outra desde que empezaches a traballar con teu pai. Sabes por qué? Pois porque son outra. Marcho. Pero non podes, aquí hai moitísimo traballo. Como que non podo? Eu non vivo desto, Chano. Vivo do que me paga meu pai. Adeus. Podes facer ti o programa, Ana? É que Paula tivo que marchar. Xa, a señorita tivo que marchar. Vale, xa o fago eu. Mango, e falamos máis tarde, vale? Agora teño que traballar. Escoitan a sintonía de Radio Portozás, no 92.6 da FM. Que che pasa? Estás preocupada por algo? No, non me pasa nada. Por que o dis? Non sei, é que como estás tan calada... Hola, Belinda. Hola. Posme un café. Agora mesmo. Podo sentar? Que? Que se podo sentar. Sí, claro. Que tal? Ben. E ti que? Moito traballo? Non, o normal. E María? Ben, supoño que ben. Vamos, non a vexo desde onte. É iso. Pois, porque... porque está moito con Xurxo últimamente. Como ele leva pouco tempo na vila, non sei. Sí. Eu tamén nos vin onte na casa de María. Si, é que non coñece xente prácticamente. Entón María estaba axudando. Xa. Non quedaste con Xurxo e con María? Non. É que antes vin a Xurxo e díxome que ia pasar por casa de María. A axudala. Bueno. Veña, Pirri, veña. Home, Monchiño. Vai a cantés. Xa ves? Pirri, mira ben a onde te achegas. Non che vayan morder. Onde vai o voso do can? E o teu? Moi gracioso. Así que sen voso. Ensínasmo permiso, por favor? Mira, Celia, non me maree la cabeza, eh? Parece perigoso. Podelle morder a alguén. Como non teño el cuidado de que lle mordas ti... E miroume mal. E a ti quen che mira ben logo? Moi ben. Pois non me deixas outra solución. Manolo, por favor. Que vas facer? Nada, home, nada. Manolo, colle este can en serio. E por qué? Non tes permiso e parece perigoso. Proceda, Manolo, proceda. Moi ben. Así como amañas ti as cousas, non? Cando unha cousa che molesta, mandas que aquí tendo medio e punto. Mira quen fui falar. Presenta unha denuncia se queres. Ah, e prepara os cartos para pagar a multa que che vou meter. Adeus, Monchiño. Mira que és bruxa. Dicías algo? Cuspidiño, mame. Eu xa sabía que era un asasino, eh? Venlle de familia, a mí que... Sí, a miro que di aquí. Na súa infancia, os criminais sofren traumas que os marcan e que os levan ao crime. Tate, ti acordaste cando pequeno caeu da cabaseira? Home, trauma é un comezo. Ajá. E nas festas nunca bailaba, eh? Ai, eso sí, eso marca. Eso marca. Criminal da nato, me ame. Mira o que di aquí, ves? Os asasinos xa teñen comportamento criminal na súa infancia. Por iso ia roubar a horta do cura. Xa, pero tamén íamos, non sei. Xa, pero nós roubamos polo chiste. E a él xa o levaba o demo, eh? Si, é máis na escola que levaba unhas notas malísimas. Aí está, e nós tamén. Si, nós tamén. Eso non vale. Temos que desenmascarar, entendes, saber isto? Temos que ser, eu que sei, sutís, discretos. Discretos, tranquilo. Buenos días. Hola, Pitusa. Chegou xa a fe de vida que pedín? Sí.
Aquí está. Ah, moitas gracias. Que, como lle vai? Dixéronme que ultimamente os rapaces están suspendendo moito. Sí, non sei que lles pasou nesta avaliación. Será unha mala racha. Pero xa estou preparando unhas clases de apoio para os que van mal. Ah, sí? Sí, está me axudando María. Ela coñece moito mellor os rapaces e entre os dous preparamos unhas actividades extraescolares. Boa idea. Non sei que faría sen ela. María é unha muller estupenda, moi simpática e moi decidida. Hola, señor xuiz. Hola, Pitusa. Ah, hola, Andrés. Oi, a ver se quedamos un día destes e tomamos algo. Sí, tomar algo, claro. Supoño que temos que falar, non? Claro, vamos, claro. Falar con calma, seriamente. Seriamente ou como queiras. Veña. Señor xuiz, estaba esperando o señor Couto no despacho. Gracias, Pitusa. Ata logo, Andrés. Ata logo, Xurxo. Pedras de afiar. Temos só, non imos ter. Quero unha. Veña, que non teño todo o día. Se acabo esta tarde. Que terá sido? Moito traballo últimamente, non? Oye, Chivato, non teño nada que falar contigo, Chivato, sí. Hai quen anda por aí matando a muller, A verás. Discreción, Evaristo, por Santa Plácida. Discreción, sí. Matar, mas matar por matar... Tamo. Xame en paz, papeiro. Manda chover na van, Tantos anos vivindo xuntos, e chega un día e sas, muller ao carallo. Xa ves. Que tal lle vai a Concha Trasido? Ti que cara... cara... non lle fagas caso, home, xa sabes como ela va todo o día preguntando pola miña irmán e... Que se debe? Non me digas que 3.000 pesetas. Non, son 600, 700, por aí. Toma, 500, vas que te mato. Hai quen mata a muller e quedo tan tranquilo. Porque máis a estragas todo, animal. Pero, que pasa? Xestos que fora discreto, Sí, e parece que fuches discreto, sí. Casi pica, Evaristo, temos que desenmascaralo, entendes? Precisamos probas, eu que sei, facer algo. Algo como que? Algo como algo, eu que sei, ir á súa casa, non sei. Eu ali non vou. Que sí, home, que sí. Imos á súa casa. Deteñen a Tarasido. E despois quedas ti sen competencia na causa do Persebe. Mirado así, Sí, faime caso, mira, este é o plan. Este é o plan, aquí está o bolígrafo. Entendes? Casa de Tarasido. Sí. Ti vas por aquí. Distráelo, petas na porta. Eu vou por trás. Entro, collo as probas e marcho. Non sei se funcionará, Por que non? Porque Tarasido é moito Tarasido de Cristo. Porque estamos falando tan baixiño. Hola, Mangui. Hola. Quería falar contigo. Eu tamén. Mira, temos que aclarar as cousas, non podemos seguir así. Mira, pola miña parte teño todo ben claro, Eu contigo estou ben, gustasme moitísimo. Entendes? Pero eu só quero que saian as cousas ben. Mangui, o noso foi algo... Mira, Ana, se estamos xuntos, vale? Eu o que non quero é ter que andar correndo tras de ti cada vez que che queira ver. Entendes? Pensa, vale? Vale. Hasta logo. Chao. Vas para a radio? Sí, vémonos despois. Vale, hasta logo. Que? Como foi a pesca? Ainda menos mal, 2 de fanecas, 2 caixas de congro e algo de robarís. Quería falar con vos. Aló? É por Paula, estou preocupado por ela. E eu polo peixe. Que ten? É que desde que traballa co pai non parece a mesma. Para min que lle paga demasiados cartos, e claro, ela compórtase como unha nena rica. A faneca pequena é igual que a faneca grande. Ese é o medo que teño eu, ves, que empeza a ser como o pai. Eu só estaba a falar da faneca. Xavi, estabas aquí. Que tal, Paula? Mira, estiven pensando no que falamos antes. Sí. Sí, e tiñas razón, non podo seguir na radio. Eu non dixen iso, É igual, Chano, deixo a radio. Non teño tempo e ademais non me dá cartos. Vou para a oficina. Espera, xa falaches con Celia sobre iso de deixar a radio, Ti tranquilo, home. En canto teña tempo xa paso polo único e xa llo dixo.
Que, neno? Traballa ou non traballo aquel de ano? Pois mira, ata me parece que non. Beliño, verá, fala comigo. Non hai dereito a que me collo o can e o mande encerrar. É a normativa municipal, Ramón. Eu non podo facer nada, xa o sabe. Como que non? Esa lercha leva o consello como se fose unha Mussolini ou unha... Couto. Teño que escuitar o mesmo cada vez que ven por aquí. Señor xuiz, Celia quere falar con vostede. Que pasa? Que pasa? A ver se amañamos isto dunha vez. E quede vostede tamén, tú, se fala. Eu marcho. Non teño nada que falar con esa bruxa. Ramón, espera un momentinho. Hola, xuiz. Hola. Dixéronme que estaba aquí este calamidad. Xa empezamos. E como fui por todo Porto Sás poñéndome a caer dun burro... Só dixen a verdade. Encerraches ese pobre animal porque era meu, por nada máis. Es unha dictadora. É o meu deber como alcaldesa velar pola seguridade dos veciños. A seguridade. A ti sí que che había que encerrar cos cans na canseira. Ese can estaba sen voso que o vin eu. E que? Por favor, intentamos amañar isto tranquilamente. Pirri. Chicha, Pirri. Toma, toma. Pirri, mírame, mírame. Pirri, mírame. Pobre, que pena me dá. Non hai dereito a telo aquí encerrado. Ademais, xa dixo Couto que se el non quer, non morde, así que... Non creo que lle morda a ninguén. Mira que buiño é. Pois claro que non, ó. Míralle pos ollos. Ben se ve que non lle pode facer mal a ninguén, entendes? Non hai máis que velo. O mal que debe estar pasando aí dentro. Había que facer algo. Xa está, non podo máis. Non aguanto. Non aguanto. Que vai facer Fito? Tranquilo, xa verás. Que faz? Ímolo metendo un lío, Queres confiar en min, ó? Pirri. Pirri, ven. Ven, bonito. Fito, cuidado. Recórdoche, Monchiño, que hai un edito municipal que proíbe que os cans anden seivos pola vía pública. A maioría do territorio do Concello de Porto Sás son monte e leiras. Eso tamén é vía pública. Pitusa. Eso é. Ben falado, Pitusa. Vostede tampouco pode andar co can seivo e sen voso. Aguanta esa ti. Mire, Sí? Está seguro? Moi ben, gracias. O can de Couto escapou. Como que escapou? Sí, e parece perigoso. Din que atacou a Fito. Pero que dis? Como que atacou a Fito? Moi ben, Ramón, estarás contenta agora, non? Veña, Ramón, vamos ver o que pasou. Xuiz, teñolle que dicir unha cousa. Que? Ese can pode ser perigoso. Comprei yo un home que os utiliza para pelexas de cans. Ramón. Mire, agora vamos ver o que lle pasou a Fito. E despois falamos, vale? De acordo. Veña. Iso si, ó, ao principio parecía moi tranquilo. Pero cando se íbamos, o dous a nosa mordiu unha perna. Veña, tranquilo. Non che vou facer nada. Tranquilo. Está máis asustado que outra cousa. Ti estás ben? Dóime un pouco, nada máis. Vas a xuta aberta que che mira a perna. Vamos. Eu vou levar o can ao curral. Non te preocupes, Chano. Xa verás como Paula pensa mellor eso de traballar co pai e se soluciona todo. Non ten solución, Belinda. Se xa fala igual co pai. Hai veces que a xente di cousas que non sente. Xa. Que decepción, Empeza a gañar cartos e cambia por completo. Ai, non sexas tan duro con ela. Pero como non o vou ser, Belinda? Eu non lle importo nada, nin nunca lle importei, supoño, porque senón non me faría unha cousa así, non? Ai, chico. Que non hai un biquiño pro mariñeiro? Que, Chaniño? Algo mellor? Está moi deprimido. Que? Ás veces o apelido Couto, pesa máis do que ti pensabas, ti. Sí, outra Couto máis no mundo dos negocios. O que non entendo eu, che, é como Paulo se mete nun negocio así, porque ese negocio non vai con ela, non vai. É como que non. Ela sempre quixo montar unha granxa desas de gandería biolóxica. Gandería biolóxica de quen, Ricardo acábanos de dicir no Porto que lle vai mercar un can destes de raza guerreira, a Ramón Couto, e Paula está no negocio toda a vida, che.
Pero que dis, petróleo? Estouche dicindo que dixo Ricardo, che, que eles dous, Ramón Couto e máis Paula, van montar un criadeiro de cans destes de raza guerreira, eu que sei. Pero a ver, iso non é o que o señor Couto lle dixo a Paula. Todo depende de ti, Ana. Ti decides. Sinto, Mangui, pero ímolo deixar. Que é iso de ímolo deixar? O noso pasou e xa está, non hai que lle dar máis voltas. Pero como que pasou e xa está nin volta nin volta? Non che quero facer mal. No, xa vexo. Mira, estás tomando isto demasiado en serio. En serio? Non quero que haxa nada máis entre nós, de acordo? Ok, talojiño. Escapoulle un can a Ramón Couto destes de raza guerreira e mordiulle a Fito. Que o can guerreiro que ten, que acaba mordendo. Ana, ves ti comigo? Isto é noticia. Sí, vou. Menos mal que non pasou nada. Xa, Ramón, pero puido pasar. O can non fai mal se non o molestan. Non, se ainda leva a culpa ao rapaz, xo verá. Nesta vila cada un fai o que lle dá a gana. Falta man dura. Non eras ti o que dixías que levaba o Consello como un estado policial? A ver se está clara, Ramón. E que vostede, Ramón, é un irresponsable. A quen se lle ocorre comprar un can que está adestrado para atacar? Porque son os mellores para jardar unha propiedade. Ademais, véndense moi ben. Xa, pero que ese can é moi perigoso, Ramón, e vostede paseou pola vila como se tal cousa. Pois era un bo negocio. Si, un bo negocio. Por culpa súa, e de xente como a vostede, aínda existen os espectáculos de pelexas de cans. Que culpa teño eu de que o can toleara? Non, pois a culpa non é do can, Ramón. A culpa é de que non adestrou e do responsable que o comprou. De acordo, non se fale máis. Xa me desfarei eu do can. Ese animal é capaz de pegarlle un tiro. O que faga eu co meu can é cousa miña. Pois antes de que eu o converta en cousa miña, Ramón, fágame caso, Fágame caso, leve o can a que o reduquen. Está ben. E prepárese para pagar a factura do médico de Fito, Ramón, dé as gracias de que non pasara nada máis grave. Celia, que foi o que pasou? Conto polo agora mesmo. Hola, nena. Nada, que Ramón mercou un can deses, non sabes, de pelexa, e mordeu o Fito. A Fito? Sí. Lembra o plan. Ti vas, petas na porta, distraes a Tarasido, mentres eu entro pola ventá e collo as probas de que matou a Concha. Que pasa? É que vou falar eu con Tarasido se prácticamente non nos falamos, meu home. Eu que sei, improvisa algo, non? Veña, corre. Para aí. Sincronicemos os reloxos. Porque eu non teño, carallo. Pero como vas así polo mundo, home? Toma, collo o meu. Conta aí uns 8 segundos e peta. 8? 8. Para aí, conta 12, que teño que poñer o pano. Pero xa van 5, Conta 12, home. 12 desde 0 ou desde 5? Desde agora. 10, 11 e 12. Que faz ti aquí, chivato? Eu que sei, meu home, non me acordo. Lárgate se non queres que che bote patadas. Pero espera un pouco, que... Que che pica? Que tal Concha, ben? Escúitame ben. Lárgate a todo flispín, se non queres que che meta o cuitelo pola jorxa. Chivato. Tarasido, En primeiro lugar, chivatos son os dos barcos, entendes? En segundamente, non me buscas que me atopas, Fora daqui, non cho dixo máis. Non, espera. Non que? Non que? Non é que non... Sí, dijo sí. Sí, xa me vou, Foi largando. É que non che volva a ver por aquí, Non, perde cuidado, tranquilo, xa me vou, ala. Escuxa os pintar a casa que está ben así. É horrible, pero isto está todo cheo de sangue, sabes? A min casi me mata, E Tarasido, cando empeza a matar, é un asesino serio, Mira,
Estaba todo cheo de bichos, escollín o fígado de Concha. Mira. Fíjate, non hai máis que un, eh? A cantos querías que trouxese? 20. É unha proba, tira. A terra son. Vamos. Vas vomitar. Tranquilo, eh? A ver se conseguimos falar con Ricardo. Sei que lle quería comprar un can a Ramón. Esta entrevista debía facela Paula. Debía, Ana, pero non a vai facer. Deixa o tema, eh? Mira ti a boa de Paula, a que nunca lle fixo mal a ninguén. Deixa a radio, case nin che fala. Mira, Ana, eu coñezo ben a Paula, vale? E sei que lle vai pasar. Ademais, ti non é a máis indicada para falar así, eh? Que queres dicir? Que lle dixeches antes no bar a Manfio? Quedaba desfeito. Dixenlle que entre nós non había nada. Xa. Sabía que ao final lle ias facer algo así, eh? Fun sincera con él, é o mellor. Manjui non merecía iso, eh? Mira, se te vas poñer así, mellor marcho, vale? Ei, que tal, Ricardo? Hola, Chani. Como estás? Ben. Dixéronme Petróleo e Manjui que lle querías comprar un can a Ramón. Sí? Por que me preguntas? Nada, por nada. Queríalle comprar eu un tamén. Pois Couto vai vender unha chea deles. Polo visto, ele máis Paula van montar un criadeiro de cans de garda. De cans de garda? Sí, e dos bravos, adestrados pa pelexas. Non che comentou nada, Paula? Non, non me dixo nada. Pero xa sabes como é que non lle gusta falar do chollo. Así que un criadeiro de cans de garda. Sí, e Couto está moi contento de como lle leva a Paula o negocio. Va, deixo-te traballar, vale? Veña, Hasta loguinho, boniño. Ricardo. Gracias por me axudares, María. Ao final, as clases de apoio foron un éxito. A que ten que estar agradecida son eu. E os rapaces están moi contentos contigo. E tiñas ti razón, o de Iria debiu ser unha mala racha. Espero. Que tal levaba hoxe o da fotosíntese? Ah, moi ben. Nótase que lle explicaches a conciencia. Serías unha boa mestra. Gracias. Menos mal. Levou máis dunha hora explicarlle. Hola. Hola. Hola, Xurxo. Hola, Andrés, que tal? Ben. Pois, nada, estábamos falando aquí, Xurxo máis eu. Xurxo conta unhas historias tan divertidas. Pois nada, eu veño a traer a Iria. Nós xa marchamos. Pero como que xa marchas? Non, é que teño que facer. Pero se antes dixeches que tiñamos tempo. Xa, pero non me acordaba de que tiña que repasar uns expedientes. Veña. O que ten que marchar son eu. Xa me é moi tarde, María. Pois nada, Xurxo, volve cando queiras, eh? Vale. Ata logo. Bueno, non te molestes, de veras. Pero ti que dis? Mamá, que facía aquí, Xurxo? Pois veu a visitar. E nada, eu estaba lle contando algunhas cousas da vila. Sabes que é moi simpático. As rapaces da miña clase din que é moi guapo. Non me extraña. María, quería falar contigo. Si, eu tamén quería dicirche algo. Pero mellor falamos máis tarde. Matou a Concha. Estate tranquiliño, aquí a matar. Inde por riba, mira unha cousa. Concha. Concha é moi malo de matar, ela. Pois matou na Petróleo. E dalle. Terá sido un furtivo criminal. Ustedes están tolos. No se puede ir por ahí diciendo que alguien mató a su esposa. Inda por riba, a única prova que tendes é que ten cara de asesino. Mira para mí. Lo eu. Ti tamén, pero é que tiñas que ver como tiña aquelos. El son todo cheo de sangue e de vísceras, a que si? Matouna, ainda por riba ensañouse, eh? Ensinouse porque é un sanguinario, chapapote? Veña, home, Evaristo, Ladislao, deixamos este conto que isto é un conto e non ten graxa ninguna, xa, veña, ó. Mira, Celso, non me Cabos. obrigas. Eu non quería facer este espectáculo, pero non me deixes alternativa, entendes? Sinto por Belinda, pero... Querías probas? Querías... Lindiña, agora veñen as probas. Probas? Que tedes aí? Son as probas, Aí estás. Van ver probas. Queres ver? Pois aí estás, mira. Aí estás, Pero que carallo é? É o fígado da pobre Concha en paz descanse. Pero si ese fígado es enorme, es muy grande para ser de un ser humano. Tamén Concha era un ser humano enorme, Tamén ainda por riba mollaba a palleta. Si, por eso debía ter o fígado tan grande, entendes? Se queredes facedille a proba do ADN, Elo! O ADN xa llo facemos, Lindiña máis eu, aí na cociña con un pouco de cebola. Ou que? Riste, non? Home, non me vou rir. Aí o ven, ó. Deixadme a mí.
Que pasa? Mataches a tua muller. Que dis, lengua de trapo? Confesa ese cadre ainda tes algún beneficio penitenciario, eh? Pasáchela polo coitelo, Pero que carallo dicides? Vas dicir que este non é o fígado de Concha? É que ainda entrei no teu cubil aí un pouco arriscando a vida. Era o único que quedaba dela. Puñetero cormillento. Eso é o fígado da porca. Ainda por riba insultando a propia difunta. Non, home, non, dunha porca que matou. Que fas aquí? Xa sabía eu que habías de estar no bar. Concha. Concha Moriño. E ti que fas aquí? Non tiñas que estar morta. Como dice Evaristo? Tu le haches ou que? Iria e Dani, por que non ides xogar fora? Queríamos ver a tele. Se facedes o favor, eu teño que falar con Andrés. Veña, anda, vamos xogar. Vale. Andrés, eu quería falar contigo, pero non podía diante de Iria, entendes? Sí, eu tamén quería falar contigo. Mira, xa saiu de Xurxo. Sí, xa o sabes. É que eu non quería que eu soubese Iria. Vale. Pero debeches mo dicir a min, non? Me supoño que sí, pero tampouco ten tanta importancia, eh? Como? Que non ten importancia? Non. Estamos falando do mesmo, de ti e de Xurxo. De min e de Xurxo? Sí. A mí non me ten gracia, eh? Andrés, Xurxo e eu estamos preparando unhas actividades extraescolares para que Iria e outros rapaces melloren o seu rendemento. Clases de apoio. Sí. Non, é que pensei que... Pensas que me ia fixar en Xurxo, tendoche a ti, eh? Mamá, podemos... Mellor volvemos logo. Sempre igual. Concha foi pasar uns días a casa dos parentes. Pero logo, matache ou non mataches? Claro que non, papeiro. Entón o coitelo e as serras e... O coitelo era para matar a porca e a serra e as bolsas porque as necesitaba. Ai, sí, pero que cando estabas matando a porca, como lle chamaches, Concha, Concha. Ai, Concha, Concha. Puxeche meu nome unha porca. Chivato. Muller, algún nome lle había que pôr, non? Fararemos ti máis eu. Entón, isto que? Iso é o fígado da porca. E eu facer el cebolado porque a miña muller gustalle moito. E como viña hoxe... Ara, xa está. O voso tremendo misterio resolto. Para casa. Tómolle unha e xa marcho. Non, agora. Quero che comentar algunhas cousas sobre os nomes que lle poste aos porcos. Isca. Marcho, que teño... Vaite lavar, porco! Caldeiro pote, ti tamén. Ves que ben estamos aquí en Porto Sás, que temos de todo, temos o fenómeno Sherlock Couto Holmes e tamén temos o querido Watson, entendes? Os detectives de Porto Sás, o que eu che dir? Sí, con este dous estamos ben seguros. Os criminais non van vir a Porto Sás nin borrachos, chico. Funlle preguntar a Ricardo e contoume que o teu pai e máis ti estaba desmontando un criadeiro de cans de garra. Sí, eu pensando que meu pai quería montar unha granja especializada en gandería biolóxica. Ricardo díxome que tiña uns cans moi bravos e que incluso sacou algúns das pelexas de cans. Non, xa. Desde logo non sei como puiden fiarme del. O da granxa era unha tapadeira para poder conseguir os permisos. Comporteime como unha estúpida. Un pouco. Contigo tamén. Pois sí. E agora que? Pois agora vou deixar de traballar con meu pai, está claro. E a radio? A radio empezo mañán outra vez. Chano, perdoasme por estar tan repugnante estes días. Non sei, Perdona. É que, niño, eso non é así nunca na vida. É que, tío, que tens que facer é animarte, e esquecer esa rapaz. Pois xa me animarei. Xa esquecerei, xa farei de todo eso. Non me rompo na cabeza ti agora, petróleo. Vai atender esta xente que anda echando marchas e pajar. Moi ben,
Hola, que tal? Hola. Vou falar con Couto. Boas noites, Xuís. Boas noites, Ramón. A factura do médico de Fito. Moi ben. Este é o presuposto do centro onde van reeducar o can. E non lle parece un pouco caro? Só é un can. Pois non. E máis se vale comprar o canto antes, Vale? Está ben, de acordo. Hola, Pauliña. Temos que falar. O da granxa ímolo deixar para máis adiante. Sí, non me digas. Pero mentres podes te ocupar de outra cousa. Que che parece a conserveira? Non, papá, non penso traballar contigo, nin na conserveira, nin en ningún lado. Pero, Pauliña, que... Nin Pauliña nin Paulona, non me enganas máis, non. Non traballo contigo, papá. Pero, nena... No. Tarasido, dixo cho eu. Matar non mataría a coche, pero ese é un criminal... Para quieto xa ti, Ese ollo que ten Tarasido, esa mandíbula. Se mata a calquera día. Xía, ten cara de malo, Pero Concha trae a raya, me cae gindiola. Hola, fillo. Estíbeno pensando e... Quero que volva a ser o meu herdeiro. Ai, sí, non? Tiñas razón, Paula non ten espírito empresarial, non? Ai, mira que ben, porque precisamente teño unha morea de proxectos que se cadra che interesan, ves? Un solarium, un salón de té, unha tenda de lencería, un observatorio astrolóxico, tamén unha piscifactoría de percebes para currar tamén, sí. Que majo. Eu sinto moito que che pasou con Ana, pero non me gusta verte tan deprimido. Estou ben, en serio, non pasa nada. Seguro. Seguro, sí. Se non te importa, prefiro estar só, vale? Que? Que tal as clases de apoio? Moi ben. Os rapaces están contentísimos. Sí, sobre todo Iria. E ti que? Xa estás máis contenta tamén? Ui, non empecemos, Xurxo. Estabas celosa. Eu? Anda, por favor. Estás tola por mí, Berta.